A todas, hoxe presentamos o Día da Seguridade Viaria que vamos celebrar por primeira vez en Ames. Con motivo desta celebración naceu en Ames a Curuxa Maruxa. A Curuxa Maruxa intenta darnos consellos de seguridade viaria para que todos circulemos mellor. Fundamentalmente intenta ensinar aos nenos e nenas a importancia de circular ben pola vía, de estar atento ao que temos ao noso redor e todo isto. A actividade, se nos centramos na actividade, vai ser para nenos de 6 e nenas de 6 a 12 anos, vai ser coa bici e vai ser realizar a actividade ao xogo carné por puntos, que haberá un circuito de exame onde os nenos e as nenas conseguirán o seu carnet e logo despois realizarán unha serie de actividades nas que poderán perder os puntos para ver un pouco como en función de como circulen. O lema fundamental deste día é se nos respetamos todas e todos gañamos. Vale? Aquí temos exemplos dos consellos que vai dando a Curuxa Maruxa, que é se tranquilo queres viaxar, o autobús podes usar. Casco usarás e coa bici e cos patins queres andar. E a Curuxa Maruxa fixos en forma de xogo como un xogo tradicional da oca, que será o agasallo que lle daremos aos nenos e as nenas que participen na actividade, utilizando distintas sinais de tráfico e iremos, cando caigamos nun consello, iremos directamente ao seguinte consello. Cando caigamos algún tipo de infracción, como a utilización do teléfono móvil, o alcohol e as drogas, teremos unha penalización. Alcohol e drogas pode ser voltar á casilla de salida, bueno, trátase de que estes pequenos consellos que son sempre positivo e moi concisos vayan calando pouco a pouco na cativada desde un principio, sobre todo e fundamentalmente o eslogan que é moi importante en todos os aspectos da vida. Se nos respetamos, todos e todas gañamos.